últimos días deronse varias cousas na empresa. Temos que facer aí unha pequena revisión. Cal é o teu nome? Ramona Iglesias Bouzón. De que buscabas? De todo menos fábricas. Vale, un momentiño. Esta zona blanca que ves aquí, aquí non entra o aire. Xa o vexo, xa o vexo. Velo, pero non estás facendo nada para remediar. E que queres que fa? Estás segura que non queres volver? Eu esa casa co tipo ese non volvo. É tipo... E ocúpate do teu, sí? Pero xa dixas o mismo! ¡Lajo! Que pares, Andrés! Que este volvamos a cobrar o que cobrabas aí, xa? Hai tantas mulleres aí fora esperando para vir aquí a ti. Mujer fartura. Que lles dean polo cu, que eu xa conseguín chollo. Elo? Pois polo guapa que son, ou que pensas? E despois xa viron a estatura e o corpazo que teño, quedaron alucinados. Eu quero ser como así de maior. Como a terra nosa e a terra como a tie. Papá, esta é Ramona. Se queres, pode empezar a vir á casa a partir de mañá. Xa estamos.